presentar nada, brevísimamente a Monse para non roubarlle nin 5 minutos. Monse Pena Presas, que é profe de didáctica da lingua e literatura na Facultade de Ciencias da Educación, aquí na USC, que leva colaborando con nós en diferentes formacións e tamén dá formacións nos centros de formación do profesorado, de formación a recursos, e que, ademais, o seu alumnado é moi afortunado, non só polo que ela lles ensina e lles transmite, sino porque sempre, todos os anos, fai que a asesoría de bibliotecas teña unha sesión con eles, é dicir, que o alumnado, os futuros mestres e mestras, se están formando tamén nas bibliotecas escolares que se van a atopar cando cheguen a exercer o seu traballo. E hoxe ten un título moi suxestivo, Imos calzar un libro. Vai nos falar desa parte na que atopamos dificultades, ela o vai a contar moi ben, que é a selección da colección en lingua galega. E máis, adiante. Moitas grazas, boas tardes tamén pola vosa paciencia, porque sei que levades unha xornada moi intensa, así que vos agradezo especialmente a disposición. Grazas tamén á asesoría de bibliotecas, porque se eu non fose profe de universidade, que é un traballo que me gusta moito, querería ser coordinadora dunha biblioteca escolar. E escoitando os compañeiros que falaron antes, me reafirmo. Eu sí que non podo entrar no plan B, así que vos miro con moitísima envexa pola fortuna que tendes. Como decía María agora, a presentación que preparei, chámase Imos cazar un libro. E se chama Imos cazar un libro en homenaxe a esta obra que coñecedes moitísimo, especialmente as docentes de educación infantil, que é un clásico da literatura infantil británica, que está baseada nunha canción e que nos conta a historia dunha familia que despois de cruzar un río, de cruzar un campo, van cazar un oso. E cando se atopan co oso, volven para casa porque lle teñen medo ao oso. O que quero entón con esta pequena homenaxe é que nós, cando vayamos cazar o noso libroso, o cacemos de verdade, porque de caza imos ter que sair moitas veces, non? De seleccionar recursos nunca se cansa unha, ás veces sí, pero é un traballo que nunca remata. Ben, cales son un pouco as liñas forza da presentación que hoxe vos traio? Por un lado, a idea de que nos construamos como a lectoras. Seguramente vos estades pensando, pero de verdade pensas que non somos lectoras? Eu non penso iso, simplemente digo que para transmitir a lectura temos que ser nós lectoras sempre, en todos os momentos do noso día a día, porque é algo que o alumnado detecta moi rapidamente. O segundo sería o coñecemento dos criterios de selección básicos. Hai moitísima teoría sobre cales deben ser os criterios máis adecuados. Eu vou vos presentar os de unha autora referencial que se chama Teresa Colomer, que son os que emprego eu habitualmente. E logo tamén unha reflexión sobre como as novidades editoriais nos están arrastrando e nos están apartando dos libros que son realmente importantes. E isto creo que non pode ser, non? Porque ao mellor nos centramos en actividades que parten na súa orixe da lectura, pero que non fomentan en realidade a lectura. Logo me explico. E logo voume atrever a recomendarvos algunhas obras, moitas ídelas coñecer xa, pero, insisto, quería que pensásemos o concepto de clásico con ollos novos, non? A que lle podemos chamar unha obra clásica en lingua galega, en literatura infantil, non? Esa é un pouquiño a idea. Ben, empezo tamén con unhas reflexións previas. Escoitamos todo o tempo esta idea de que as nenas e os mozos non len. É mentira. Por que mentira? Porque o demostran os datos. Tendes aí os datos do barómetro de lectura en España e vemos que a franxa de idade que máis lé é a dos 10 aos 14 anos. Volvo a inquirir. Entón, o mellor os que non lemos tanto somos as persoas adultas, non? Pero vemos tamén que outra das franxas lectores nada desdeñable é a que vai ata os 18 anos, con un 75% casi de lectores e lectoras. Eu diría que no hábito de ler hai dous momentos críticos.
O paso a educación primaria, por unha cousa fundamental. O profesorado de infantil traballades a lectura dunha maneira asamblearia. Todos temos algo que dicir sobre o libro que estamos vendo. Cando chegamos á educación primaria, ese traballo se converte a maioría das veces en lectura individual e deixamos polo camiño a certo alumnado que ten dificultades lectoras e que sinte que a súa autoestima lectora está fallando. Temos que ir por eles, vale? Porque queremos cazar xuntos ese oso. E outro momento clave é o paso á idade adulta. Non como se di habitualmente a adolescencia. A partir dos 18 anos, empeza a haber un descenso no índice de lectura moi acusado. Eu o vexo co meu alumnado, habitualmente, cando chegan a min, teñen 21 anos e xa decidiron que a lectura, falo en xeral, temos un alumnado excelente, falarei deles e delas noutras ocasións, pero non son lectoras e lectores. Para ensinarlles literatura infantil, hainos que recuperar como lectoras e lectores. E se as mestras e os mestres non lemos, pois o problema se agudiza. Ben, outra cousa que me parece interesante sinalarvos é que xustamente nas franxas onde hai máis lectores e lectoras é onde o galego está perdendo máis falantes. Entón, creo que é unha moi boa idea entender a selección de obras que levamos ás nosas bibliotecas como unha oportunidade para tentar, polo menos nos espazos educativos, recuperar parte desas falantes. Que pasa cos libros en galego tamén? Que moitas veces, cando vamos ás librarías, non se ven, están ocultos, están nese apartado tan mono, verdade? Que pon gallego. E hai 2 ou 3 libros mal postos. A min, personalmente, isto críspame moito, é algo que, ademais, fomentan os medios de comunicación dunha maneira tremenda. Non hai nada máis que ver o suplemento Fugas do xornal máis antigo de Galicia, que a literatura en galego lle dedica unha porcentaxe mínima, non? E logo outra cousa, en que momento perdimos a idea de renunciar aos clásicos, os autores clásicos, e uso o concepto de clásico contemporáneo. En que momento, cando chega o alumnado ás facultades de educación, me din, por exemplo, que un poema tan icónico como o Maio de Curros Enríquez non o entenden. Algo está fallando, non? Entón, temos que ir aí, a ver que pasa, a ver por que nos deixamos tanta competencia lectora polo camiño. Hai moi pouquiño, haberá 2 semanas, grazas xustamente a María Pousa, tiven a oportunidade de asistir no CFR da Coruña a un curso que deu Pío Martínez, que é especialista en álbum ilustrado, e dixo algo que me fixo pensar, en parte pola parte que me tocaba. Dixo, a crítica está morta. Como nos inflúe a nós para facer unha selección? E digo que me tocaba porque eu fixen crítica moito tempo, dunha maneira pois moi consciente e moi feliz de facela, a verdade. Que pasa? Que cada vez nos faltan espazos máis referenciais para ir a buscar sobre que libros en galego son os mellores. Quedan algúns, pero non son espazos de crítica como tal, son máis ben lugares onde podemos atopar recomendacións lectoras. Seguramente vos estades pensando, hai moitos espazos nas redes nos que hai recomendacións lectoras. Moito coidado con iso, porque ás veces os libros que se recomendan son libros impregnados por un didactismo absolutamente brutal. E nós non queremos libros queremos libros para facer lectoras e lectores. Vale, por facer un somero repaso. O Diario Cultural da Radio Galega tendes a Eva Mejuto, isto si voz moi autorizada, recomendando literatura infantil e xuvenil. No Zigzag Diario está o poeta Carlos Negro, que moitas veces leva textos infantís. A revista Grial ten un pequeno espazo dedicado á literatura infantil. O Faro de Vigo, no suplemento que se chama Faro da Cultura, todas as semanas ten crítica de libros tamén. E
O Nos Diario conta coa autora e profesora e tamén creo que coordinadora de bibliotecas Susana Sánchez Arins, que recomenda libros, e en El Correo Gallego podedes atopar unha sección que se chama Elos de Lectura, que fan unha serie de investigadoras vencelladas á Universidade de Santiago. Son os espazos que nos quedan, son espazos moi resistentes e pequenos, en realidade, insisto, máis orientados á recomendación que á crítica. Entón, tiña razón Piu cando dixo que a crítica está morta, a crítica morreu. Non? Xa vou acabando a reflexión, sei que me poño moi intensita. Se me vou os datos da Federación de Gremios de Editores, temos tamén datos que son bastante regulares para o caso galego. Que pasa? De todo o que se publica en España, só o 2,1% está publicado en galego. É a cifra máis baixa das linguas autonómicas oficiais. Quero dicir, o aragonés por aí non entra. Contamos coas tiraxes medias máis baixas, publícase moito nunha calidade regular, e iso sí, temos unha cousa boa. Ás veces escoita, o mercado do libro galego depende do libro de texto. Sí e non. O dato de vendas máis alto é o da literatura infantil. Entón, algo é importante. De feito, o galego é a lingua do Estado que produce máis literatura infantil, non en termos xerais, senón en termos específicos, índonos as porcentaxes. E agora sí, como seleccionamos? Que temos que pensar para levar esos libros en galego a nosa biblioteca, pensando que esa selección sexa variada, que esa selección sexa boa para o centro, non? O primeiro e máis importante, son moi pesada con isto, é a calidade literaria e estética. Como nos movemos nunha cultura na que a imaxe cada vez ten máis importancia, últimamente hai máis calidade ás veces na estética que na literaria. Como se mide a calidade literaria? Atendendo a cuestións moi diversas. Por exemplo, os principios e os finais das historias, non? Isto que nos di. Engánchame o principio, non me engancha. Os finais, esas decepcións ou alegrías que levamos co final. O vocabulario. O vocabulario non ten que ser sempre doado. Ten que supoñer un reto, porque é o único xeito en que nós acompañemos o noso alumnado a subir esa montaña que é a competencia literaria. Logo, a variedade de funcións. Para que quero eses libros? Que función teñen na miña biblioteca? Que función teñen na miña aula? Quen os pode usar no meu centro, non? Despois, a combinación entre obras canónicas e novidades. Logo falamos do canon. Que importancia ten o canon escolar e que importancia ten que nós, como a profesoras e profesores, teñamos un canon propio. Porque despois duns anos, verdades, sabemos que obras funcionan e cales non realmente. E despois, adecuación á competencia lectora. Ás veces aí esvaramos un pouquiño e explícome. Pensamos que libros como os que teño diante, que na súa grande maioría son álbum, pois se é para un centro de secundaria, non vale. E moitas veces é o contrario. O álbum ten unha complexidade interpretativa que ten dúas vantaxes. Fainos furgar na historia que nos conta, tamén nas ilustracións, e logo, a esa rapazada que lle custa ler, como din elas e eles, libros moi gordos, libros moi tochos, pois estamos imprimindo un pouquiño de competencia lectora. Por qué? De autoestima lectora. Por qué? Porque de repente descubren que, sí, outra vez, volvín decodificar un libro enteiro. Sí, a miña voz lectora conta. E aparte, temos que ter en conta o contexto, onde está o noso centro, que tipo de centro é, que características ten, e a variedade editorial. A variedade editorial é unha especie de biodiversidade. De nada nos sirve ter a colección enteira dunha editorial determinada. O importante é que coidemos esa biodiversidade, non?
En galego hai moitísimas editoras que están facendo cousiñas moi interesantes. Por exemplo, cando viña para aquí decateime que non puxen na presentación ningún libro de Irmás Cartoné, que para chamada literatura de adultos e adultas traducida, creo que é a editorial que está facendo cousas estéticamente máis coidadas e máis interesantes. Xa vedes que eu me mollo, logo, ás veces, levo un pouco de lapotes por isto, pero eu creo que é moi importante, non? A idea do canon. Que é o canon? Só por lembrar, pois son esas obras que se consideran fundamentais nunha cultura determinada. Que pasa? Que nunha mesma contorna coinciden moitos canons á vez. Por exemplo, se eu vos digo o autor máis importante da literatura universal, seguramente alguén me diría William Shakespeare. Vale, da literatura española, Miguel de Cervantes, da literatura galega, Rosalía de Castro. Pero a vez nos aquí temos o noso propio canon, non? Se eu vos digo Memorias dun neno labrego pertence ao canon, dicimos que sí, verdade? Porque non o imos negar ademais neste auditorio. Todas somos balbinas e balbinos, non? E logo hai os propios cánones de cada xénero literario. Por suposto, eu non lle podo negar aos amantes da fantasía épica que O Señor dos Anéis é unha obra canónica dentro dese xénero. Entón, cal sería o ideal? Pois que teñamos o noso propio canon, as nosas propias escollas, esa mestura entre obras que sabemos que funcionan e obras que sabemos que son importantes, non? E, ademais, o noso propio canon vai ter unha función moi clara, que é tentar garantir que o alumnado da ensinanza obrigatoria saia desta ensinanza cunha serie de lecturas fundamentais, de xéneros literarios diversos. Porque moitas veces ocorre que cando falamos me din que eu nunca lín unha obra de teatro, non? Claro, é moi desconcertante que os animemos a ir ao teatro se ninguén lle puxo nas mans nin os acompañou a facer ese transo de que o teatro tamén se lé, non? Como dicía unha campaña do Ministerio de Cultura. E por outra banda, ter ese canon que está sempre en constante revisión, verdade? Eu, como as compañeiras de bibliotecas, pois sempre son xenerosas e falei de selección varias veces, volvome tola en plan, meto esta, non, voulle recomendar esta. Por que? Porque ese canon está en constante dúbida ou selección continua, non? E logo, ese canon é moi difícil tamén de establecer en xéneros menos estudados pola educación literaria. Por exemplo, a banda deseñada ou o álbum ilustrado, onde empeza a estar mesmo máis claro que na banda deseñada. Vale. Como creo que é moi importante, por estas cousas que vos contaba antes, a crítica morreu, necesitamos ser lectoras mestras, non me puiden conter a traervos recomendacións que son para as vosas bibliotecas, pero son sobre todo para vos. Non, a Pope, a Madonna da lectura, para min sempre será Michel Petit. E a mellor, baixo o meu criterio, acaba de sacar en Calandraca esta obra, Os libros e a beleza, que reúne varias conferencias dela en diferentes lugares e que nos axuda moito a entender cal é a importancia da lectura, para que lemos. Eu creo que cando podemos contestar esa pregunta, para que lemos, para que ensinamos a ler, para que acompañamos, entendemos todo moitísimo mellor, porque non só lemos para aprender. Lemos para sermos. Lemos para entender quen somos e entender quen son os demais e as demais. E lemos tamén, que diso vai un pouquiño tamén este libro, como moitas obras dela, lemos para refuxiarnos do mundo cando as cousas non van ben e buscar a beleza. Outro libro clásico ese de Nuxio Ordine, Clásicos para a vida, non? Que volve sobre os clásicos, agora sí, convencionais, e nos fala da súa importancia.
ese como aprendí a leer de Agnès Desartes, unha escritora francesa que lembra como na súa familia todas eran persoas lectoras e ela sabía ler, pero non entendía para qué. Ata que un día, pois, un libro prendeu nela. Son unha especie de memorias dunha lectora. Lector vuelve a casa, ese título tan suxestivo, nos fala un pouco de como pois as pantallas están cambiando o noso cerebro, mesmo o cerebro das persoas que xa somos lectoras consolidadas, e a proposta que fai é que ata os 5 anos non poñamos nas mans das pequenas e dos pequenos pantallas para pegalos a isto, a materialidade. Si traemos libros, si as compañeiras e compañeiros de bibliotecas traen libros tamén, é porque necesitamos tocalos. Por esa idea de lector vuelve a casa, hai que volver o formato libre. E logo, para a aula, eu creo que a recomendación máis útil sempre é Dime, de Aidan Chambers. Dime é unha especie de método de lectura, memorias dun profesor, que dunha maneira dialóxica, no que chamaríamos unha asemblea, sí, esas de educación infantil, nun faladoiro, lle vai preguntando ao seu alumnado que lles pareceron as obras. E a partir de aí, segundo o nivel no que estean, van furgando no que hai neses libros, non? Ben, isto xa o expliquei en parte, e vedes que empezo pola literatura dramática. Quizáis porque sempre a deixamos para o final, non? Si o andel gallego é moi pequeno, o andel gallego teatro é unha rara avis, é un perigo de extinción. Ben, en educación infantil é verdade que é un xénero máis difícil de empregar, pero sempre hai opcións, non? Unha recomendación que vos fago moi vivamente é Na cola para a arca, de Calanraca, que xustamente pois é un álbum que traslada aos pequenos e pequenas que significa ir ao teatro, pero tamén libriños como, perdón, María, este que temos por aquí, Sombras, de Susi Lee. É un álbum sen palabras no que temos a unha nena dramatizando diante dun espello. Logo, se tendes ganas, podedes vir miralo, non? Pasa algo moi curioso tamén coa literatura dramática en galego. Non hai coleccións específicas, agás unha que é a máis humilde estéticamente, que é ese libro verde que vendes, que é A Pinguela. Que teatro pensado para representar na aula. Por iso me gusta traelos. Son textos con moitos personaxes pensados especificamente para que eses personaxes os poida facer o alumnado. A pista máis clara que vos podo dar seguramente é a de seguir nomes claves. O máis evidente, o de Paula Carballeira, sen ningunha dúbida, non? Que é un nome que nos sona a todas e a todos, e que Paula, que sempre innova, que coñece moi ben o público que se dirixe, acaba de sacar este libriño que tendes tamén nas diapositivas, que se chama Wombo Combo, e que introduce na literatura un tema moi de actualidade, como é o dos videoxogos. A protagonista é unha nena que é, a palabra creo que é acosada no seu centro de ensino e que ten unha especie de vida paralela que é unha vida virtual. Creo que é unha lectura moi interesante tamén para nós como docentes, porque non sei, polo menos eu son bastante ignorante no que ten que ver cos videoxogos. É un mundo que o noso alumnado lles fascina. Outros nomes referenciais, sen dúbida, Carlos Labraña, tendes por aí Ícaras, na selección que fixeron as compañeiras e compañeiros de biblioteca. Carlos Labraña últimamente se dedica moito ao teatro de índole social. Tendes na pantalla tamén O Valo, que pasa cando nun territorio hai un arame forzado que separa dous países ou dous mundos diferentes, non? Que pasa nun encontro entre unha nena e un neno soldado. Esa é a trama da que parte O Valo. E
outra autora que nos últimos tempos ten publicado moito é Raquel Castro. Tendes na diapositiva Dormente, unha obra moi divertida na que xoga cos estereotipos dos contos populares, neste caso con Brancaneves, e hai un misterio que van ter que averiguar dous detectives bastante zoupóns, imos dicir así. Ben, a literatura dramática, tal e como eu o vexo nos centros, ten pouco interese soa, se non acompañamos de vez en cando con algunha actividade de contacontos, de representación, que faga entender que esa literatura dramática é un combo no que tamén vai o teatro, non? E curiosamente en galego temos tamén textos dramáticos especialmente pensados para o público xuvenil. Hai un premio que publica habitualmente a editorial Galaxia, que é o premio Roberto Vidal Bolaño, que está sacando textos moi interesantes. Cal é o problema? Que ás veces os libros de teatro infantil e xuvenil pasan desapercibidos. A que me refiro con isto? A que as editoriais non teñen a ben poñerlles unha etiquetiña que nos marque que son teatro ou literatura dramática. Entón, imos ter que furgar, que mergullarnos, que investigar. Dese premio saiu A Cámara Escura, de Baños de Cos, que é unha obra plenamente case polos seus intereses adolescente. Que pasa cando mandas unha foto por WhatsApp e iso se descontrola, non? É un pouco o fío. Sinalo tamén outra das voces referenciais do teatro xuvenil en Galicia, que de feito xa tivo premio dos clubes de lectura, que é a de Núñez Singala. O Achado do Castro creo que é o hit mundial de Núñez Singala. Este Atraco no Banco vai un pouco na liña da súa produción. Dous ladróns moi torpes que non dan roubado un banco e reflexións sociais polo medio. Pero, ademais, eu creo que sería importante que, sobre todo en secundaria, vale, iba a meter a marcha aínda máis, empecemos a ler clásicos nos últimos anos de secundaria e bacharelato. Clásicos galegos, cústame moito entender como non se le máis, por exemplo, a Vidal Bolaño. Puxemos na diapositiva Doentes, que é unha obra ambientada en Santiago, que pasa nun feito real, que pasa cando o Hostal dos Reis Católicos, antes hospital, pois recibe a visita de Franco e botan a todos os enfermos do hospital esa noite por Santiago de Compostela. É un texto, a verdade, maravilloso. E logo, temos moita traducción de clásicos en galego, que ás veces, por iso da invisibilidade que vos dicía antes, pasan desapercibidos. Pois íbamos ler Hamlet, porque o temos que ter na biblioteca en castelán, non puidendo ter na edición de Lai o Vento. E, por suposto, está aí o noso último premio de literatura dramática, as alumnas de Paula Carballeira, que está ambientado na década dos 70 e nos conta o reencontro de dúas exalumnas de María Barbeito tras moitos anos sen verse. É unha homenaxe á educación e, ademais, fainos pensar sobre os anos da dictadura e sobre como cambiamos co paso do tempo. A verdade é que un texto maravilloso. Ben, ímonos á poesía, que é o outro grande reto, porque ás veces eu me pregunto se quen lle teme a poesía, o noso alumnado ou nós? Eu creo que máis ben nós. Como facelo, non? Nos preguntamos moitas veces. E non obstante, as que se xades profes de infantil, sabedes que o alumnado infantil goza moitísimo coa poesía dun xeito case natural, non? E por ese parentesco entre a poesía e a música. Hai varias xoias, o meu criterio aí. Empezo por esa Tinta de luz de Xosé María Álvarez Cácamo, un dos poetas en galego que máis e mellor, diría eu, cultivou este xénero, e Berta Cácamo, a súa irmán. Está publicado en Untra, de Chanda Pólvora, Dice Fatal, UDRA, é a única colección especificamente infantil de poesía en galego. Vale, e é unha maravilla, porque Berta Cácamo era unha artista plástica
absolutamente impactante e a combinación dos dous irmáns fai que haxa un diálogo entre texto e imaxe moi afortunado. O Maio, do que vos falei antes, que é un texto que me interesa moito por esa virtude que tivo Blanca Millán, a ilustradora, de poñer imaxes o poema de Curros actualizando. Vale, no poema original, Curros fálanos dun montón de impostos, de trabucos, como di el nos versos, que había que pagar no 19. Blanca, nas ilustracións, actualiza o poema. Pois o mellor, os trabucos que pagamos agora son o establecemento das eólicas en Galicia, non? As imaxes son unha maravilla, se logo queredes de verdade que vos convido a velas. E tamén non me resistín a traer dúas delicias. A canción do cambio, ese poema que Amanda Gorman leu na investidura do presidente dos Estados Unidos, e para facer o retrato dun paxaro de Jacques Prévert, que eu creo que é un dos mellores álbums poéticos que hai hoxe por hoxe en Galicia. E é un álbum que ten xa varios anos, pero xustamente por eso imos o que funciona, imos a un bo libro, ese é un libro magnífico, porque axuda a poñer en contexto o poema de Prévert. E logo un clásico tamén para nós, que seguro que moitos pois xa coñecedes ou xa tendes. Leccións de poesía para nenas e nenos inquietos, de Luis García Montero, que sabedes que é un dos mellores poetas en lingua española e que traduciu Hércules neste caso. Eso tamén é para a vosa mochila, para o voso fondo persoal. Insisto en algo que pon a diapositiva. Non esquezades que o álbum é un formato que pode facilitar o entendemento da poesía máis alá de infantil, máis alá de primaria. E logo imos ver que hai álbums especialmente complexos para lectorado moi bregado. Ben, nesta diapositiva decidín presentar libros, digamos, físicamente máis convencionais, os que se adoitan usar en primaria e que con moito infortunio ás veces chamamos libros de maiores, non? Os libros son todos de todas e de todos. O máis evidente é, por canónico, Poemar o mar, de García Teijeiro, que foi premio nacional hai uns cantos anos xa. O García Teijeiro é a voz de poesía infantil en Galicia, un dos nomes máis importantes, e creo que este poemario condensa moi ben as claves da súa poética, pois o xogo con recursos literarios básicos e habitualmente usados na poesía infantil, a intertextualidade con outros poetas e esa presenza do mar que é moi constante na súa produción. Cando falamos de poesía infantil, ata 10, 11 anos, non podemos esquecer a tradición oral, que é algo que ás veces deixamos de lado. Por eso está aí ese libro que se chama Adiviña esta adiviña, de Antón Cortizas, que é un dos grandes impulsores da tradición oral en Galicia nos últimos anos. Trouxen Non traves a lingua, de Trabalinguas, creo que está por aí, e ten un segundo volume de adiviñas. Non? A voz de Cortizas, neste caso, é referencial e creo que debe estar na biblioteca. E logo, un experimento, Palabras brancas, de Elvira Ribeiro, que xa tamén é un libro de hai moitos anos, pero que delicioso, que está escrito só coa vogal A. Non hai ningunha soa palabra no poemario, agaso, non me dá a autora, non? Que teña unha vogal que non sexa, imaginade, pois o esforzo estilístico que supón. E a grande, diría eu, revelación dos últimos anos é Eduard Velasco, a quen coñecíamos como narrador para adultos e traductor, que se marca nese animalario para ler a diario un libro no que o humor e a recorrencia aos versos de animais, que son moi clásicos da literatura infantil, pois son tremendamente impactantes. O xogo, o humor, esa relación co mundo, digamos, máis cercano do neno ou da nena, as figuras literarias básicas debería ser algunha das estrategias ou búsquedas que deberíamos facer nese segundo, quero pensar, achegamento á poesía que faríamos en educación primaria. E me esquecía de Poesía Hexágono,
un volume de recursos en que participan diferentes autores e autoras, algúns poetas, por exemplo, Carlos Negro, Antía Otero, sobre que facer coa poesía na aula, que penso que debe ser tamén moi útil. E logo, en galego, temos unha sorte que non ocorre no resto de poesía peninsular, atrévome a decir, que ter poesía especificamente xuvenil. Hai, creo, dous nomes moi claves, que son Fran Alonso, tendes tamén aí Poetízate físicamente, esa antoloxía de poesía que vai precedida dun limiar desmitificador sobre que é a poesía, pero tamén de Fran Alonso hai algún poema por aí, algún poemario por aí para a primaria, poemas virollos para ler cos ollos, O meu gato é un poeta, é un recurso, eu creo que moi interesante para interesar o noso alumnado pola poesía e, por suposto, tamén Carlos Negro. Por que me interesan tanto estas dúas voces? Pois, pola banda de Fran Alonso, porque é moi irreverente, achegando a poesía aos máis novos e máis novas, e creo que iso conecta moi ben. Pola banda de Carlos Negro, porque el, que é profe de secundaria e que coñece ben os intereses do alumnado, pois conecta moito a través das novas tecnoloxías, a través dos estereotipos de xénero, os que lles dá a volta clarísimamente, non? E logo, quería recuperar un poemario que está esgotado, que é Amar e outros verbos, que aínda se ve en moitas librarías na rede, que o comprobei, así que se pode adquirir perfectamente. E non me refiro a Amazon, refírome a librarías de verdade, que é onde temos que comprar os nosos libros, non? Pero ese poemario de Ana María Fernández, que é outra das grandes poetas xuvenis en galego, é maravilloso. Un percorrido pola cotiandade, por esa mirada especial que fai a poesía a través dos verbos. E logo, por suposto, sí que quería traer a Yolanda Castaño e a Olga Novo con eses dous poemarios que nos últimos anos tamén foron Premio Nacional de Poesía. Por qué? Porque os usuarios e usuarias da nosa biblioteca van ser moi diversos e vamos ter niveis lectores moi variados. Por suposto, se temos bacharelato, recomendadísimos, non? Ese canto á vida que é felicidade e ese transo e esa crítica ás veces á maternidade que materia, non? Creo que teñen que estar na nosa mochila lectora. Quero ser aplicada porque sei que levades todo o día. A narrativa, vedes que vou á inversa, porque sempre nos aceleramos na poesía e no teatro. Quizáis sexa o xénero literario que en galego agora mesmo máis me inqueda. E digo porque hai moitos grupos de creadores diferentes producindo. Puxen todos eses nomes na pantalla porque vos poden dar pistas de por onde. Hai un grupo moi recoñecido que é o canonizado e que é o que se está deixando de ler nos centros educativos, que é as persoas que están ao redor da xeración Lamote, non? Houve un libro mítico, o primeiro que gañou o Premio Nacional de Literatura Infantil, Das cousas de Ramón Lamote. Si tendes entre 35 e 45, eu máis para 35, é unha broma, pero se tendes... Se sodes da miña quinta, case todas e case todos limos ese libro na escola. Era unha referencia, non? Ramón Lamote era un debuxante de soños por encargo, profesor de chairego, unha homenaxe final a Álvaro Cunqueiro, unha crítica social encuberta e líase en todos os centros. Agora sería un libro exixente, dende logo un libro para a educación secundaria, para os primeiros cursos. Estarían nesa nómina pois nomes absolutamente referenciais, como Fina Casal de Rei, Agustín Fernández Paz, Xavier do Campo, pero tamén Miguel Vázquez Freire, Xoán Babarro, Elena Villar, etc. Algúns dos que aparecen na pantalla seguro que faltan algún máis, porque a pretensión non é ser exhaustiva, a pretensión é dar pistas. Despois hai un grupo intermedio nacido nos finais da ditadura que ten xa tamén publicado moito, non? Francisco Castro, Neira Cruz, María Solar, Marcos Calveiro.
E logo, unha xeración que eu chamo o grupo do 83, porque case todos eles e elas educaron xa en galego, que ás veces din os novos, pero os novos non podemos ser os de 40, Os novos e as novas son outras, non nós. Non lle podemos dicir a Ledicia Costas, despois da obra que ten, que é unha autora nova que está empezando, porque non é o caso. Tendes aí tamén eses nomes referenciais, e logo, agora sí, teríamos as máis novas, non? Andrea Maceiras, Berta Dávila, Nevarros, etc. Ben, retomo onde o deixei. Hai certos nomes que son xa clásicos na nosa literatura que non poden acabar as nenas e nenos a educación primaria sen lelos. Hai dous casos especialmente chamativos, que son o de Agustín Fernández Paz e Xavier do Campo. Eu creo que ten que ver co seu falecemento. Queda moi raro isto, pero ás veces nos metimos nunha dinámica de que o importante é que veñan as autoras e os autores ao centro. E que dúbida cabe que iso ao noso alumnado lle fai ilusión. Pero o importante son os libros que estamos lendo, non quen veña ao centro. Vale, entón, por favor, aí puxen estratégicamente dúas obras deles que se poden ler en educación primaria. Vale, a Escola dos Piratas, que ademais nos fai pensar moito sobre que tipo de sistema educativo temos, e Cando petan na porta pola noite, que foi Premio Nacional, que é unha recuperación desas historias orais que se contaban, un pouco na liña de Ángel Fole. Vale, de Do Campo, por favor, se non o tendes, ide mercar o libro das viaxes imaginarias correndo, e de Agustín Fernández Paz, aquí cada quen ten os seus vicios, Corredores de sombra, sobre a memoria histórica, é unha maravilla. E temos dous casos de autoras que xa son canónicas, unha é Fina Casal de Rei, incontestable tamén, ou sexa, eu creo que noutro país Fina Casal de Rei enchería estadios, así de clara me manifesto, non por acaso pois estivo nominada ao Astrid Lindgren, que é un dos premios máis importantes da literatura infantil universal. Puxen aí O misterio dos fillos de Lúa, que co que gañou tamén o Premio Nacional, que facemos cos gatiños cando molestan, ou que se facía antes tradicionalmente na aldea, e como a nena protagonista vive ese sufrimento. Todas as claves da autora, respeto aos animais, dozura, ironía, moi ben contado, moi ben escrito. Por favor, lédea. E logo está Ledicia Costas, non? Que o grande boom dos últimos anos. Non puxen Escarlatina, a cociñeira defunta, porque era demasiado obvio, non? Puxen o seu libro novo, que xa tiñan aquí as compañeiras, e que é unha maravilla porque se volve reinventar. É o bo da poética de Costas, non? Que cando pensas que vai ir por aquí, vai por outro lado. E escribe unha especie de lenda, de onde veñen as cores do arcoíris a partir desa vella que vive nun mundo gris. A verdade é que é moi simbólico. Vale, é moi importante, insisto outra vez, que non nos esquezamos que os nenos e nenas de primeiro de primaria non teñen por que saber ler cando pasan a primeiro de primaria, e que os temos que acompañar, e que non nos temos que deixar ler sós, pero que conforme vayamos subindo, esa necesidade de acompañamento vai seguir sendo a mesma, o que pasa que o acompañamento vai a ir a claves diferentes. Vale, entón, por favor, as estrategias de educación infantil, aínda que haxa compañeiros e compañeiras que digan estades perdendo tempo lendo en alto e comentando, ler vos libros nunca é perder o tempo. Xa vedes que viñen un pouco gruñona, disculpádeme, pero forma parte da emoción. Mirade, dicíamos antes que a narrativa me preocupaba en parte porque das novidades que lín dos últimos tempos, case o único que me convenceu, pero moito, foi A botella de lentellas, que foi Premio Merlín, creo que é o máis significativo da narrativa infantil en Galicia, sen dúbida, e que ten unha frescura, unha delicadeza e un recuperar a arte de contar historias que teñen moi poucos libros. Por iso o acompañei con 4 libros que son
para min, de especial calidade por distintos motivos. O vestiario científico de Anxos Nogueirosa, que está ambientado na Coruña dos anos 20, nas colonias que había en Oza, de como o protagonista coñece a unha nena que quere ser investigadora e se van cazar ou descubrir seres míticos, non? Que ademais temos cunhas magníficas ilustracións no libro de Víctor Rivas. Outra maravilla é Plan de Rescate, de Antía Yáñez. Eu creo que é a mellor obra de Antía Yáñez de que pasa cando os especiais do centro, non me gustan nada os especiais, pero as persoas con necesidades educativas do centro se unen e deciden que van ser eles os que van rescatar a directora do centro dun posible secuestro. Humor asegurado nun libro que tamén é magnífico. O meu pesadelo favorito de María Solar, que xoga moito coa tradición da literatura infantil, é que soña ese neno cando está enfermo, nese estado de febre que ás veces nos ocorre e que se está imaginando. E logo 22 segundos de Vame Juto, porque no meu canon de profe teño unha especial querenza por los libros que traten cuestións sociais. E foi o primeiro libro que falaba das mozas e dos mozos trans en galego. Nisto teño que dicir que somos unha potencia, porque cada vez, afortunadamente, hai máis libros deste tipo. Está moi ben escrito, ben documentado, é unha lectura lixeira e eu creo que ben acaída. E logo, quería facer especial fincapé nas traducións que temos de obras clásicas de literatura xuvenil en galego e que usamos pouco. E estou tendo experiencias cercanas moi positivas coa lectura por parte de público xuvenil de algún destes subxéneros. Que nos pasa cando somos lectoras e lectores mozos? Estamos explorando o que nos gusta. Estamos explorando cal é o noso camiño lector, non? Entón, coloquei aí diferentes edicións de obras máis ou menos clásicas. Por un lado, Emma, de Jane Austen. Bueno, xa sabemos, ese realismo romántico do XIX da Austen. A min encántame especialmente. A edición de Sushi Books ten unhas notas moi acaídas para o público adolescente, porque lles aclara certas claves sen entorpecer a lectura. Físicamente, ademais, é un libro razoablemente bonito. E non uso bonito de maneira banal. Cando levamos libros a educación infantil, pensamos moito no aspecto material dos libros, non? A maioría de libros que teño aquí diante son libros cunha estética moi coidada. Ese cartoné que ten o álbum, esa ilustración a dobre páxina. E parece que a medida que medramos, nos teñen que gustar os libros máis feos. Tamén uso a palabra a propósito. Pois igual non. Cada vez os estudos demostran que a materialidade, o aspecto físico do libro, conta máis e que necesitamos libros físicamente atraentes, que un dos problemas, ás veces, que temos coas edicións en galego por unha cuestión de abaratamento de custe editorial. Vale? Non me resistín tampouco a poñervos algo das letras galegas deste ano, que parece que estamos menos por celebrar, e eu creo que hai que celebrar moito. Cuarto de inverno está a piques de sacar esa novela de Luisa Villalta, As chaves do tempo, que estaba esgotada porque estaba na nosa terra. As chaves do tempo é unha novela histórica, un percorrido polo que puido ou non puido ser o noso pasado medieval, narrada por unha muller que se chama María Silencio, pero que nos vai falando toda a narración e que nos atrapa. Non a perdades porque é deliciosa. Aí estou hoxe con deliciosa, perdón. Logo, quixen colocar un libro de Boedicé Editora, que é unha editora que ten pouquiños anos de vida e que está sacando novelas de xénero, de subxénero, quero dicir, sobre todo para público xuvenil. Escollín esta obra de Úrsula K. Le Guin, Un feiticeiro de Terramar, que é o primeiro volume da triloxía Terramar, que fixo saltar a fama
a Úrsula Le Guin. Como sei que moitas sodes da miña quinta, engancho-vos cunha cuestión. Era unha das escritoras preferidas de Agustín Fernández Paz. E, ademais, para o noso alumnado temos outro enganche. O protagonista é un neno mago, non sei se vos soa, un neno mago, que ten algúns medos e fantasmas que resolver. Fantasía épica. Temos que ir á procura dese heroe. Outra maravilla, Coraline, de Neil Gaiman, pronuncio fatal o nome, disculpade, pero é unha novela de terror, fantasía un pouco gótica. Que pasa nunha casa cando temos un cuarto e só podemos ver por ese pecho? Vale, que lle pasa a esa nena, Coraline? Unha novela maravillosa que está en Urco. E tamén Anne, a de Tellas Verdes. Tiven un debate como anécdota onte moi simpático coa miña filla, porque tiña a dúbida de se introducir Ana das Tellas Verdes, que é un clásico de literatura xuvenil. Sabedes que Ana se vai a esa illa no Canadá a vivir cunha familia de granxeiros que adopta, ambientada no 19. E claro, me dicía que en vez de Ana das Tellas Verdes tiña que poñer outro libro clásico, que é A miña familia e outros animais, de Gerald Darrell, que tamén está moi de moda pola serie Os Darrell, porque outra chiscadela que vos quería facer e outro punto de enganche é que moitas das novelas que vos puxen aquí, por desgraza non, As chaves do tempo, teñen serie ou película. E isto é outro xeito de ler. Temos que ler en relación con outras artes, especialmente no lectorado xuvenil. O cinema, dunha maneira moi evidente, agora que temos bastante acceso a esas plataformas, pois as posibilidades son infinitas, non? A película de Coraline non a vin, non teño claro que sexa de moita calidade, sí que vin a serie de Ana das Tellas Verdes, a película de Enma, e sí que son moi recomendables, non? Ben, e chegamos ao libro de non ficción, que é quizáis unha das grandes innovacións editoriais dese polo aspecto físico que teñen nos últimos anos. Que ocorre en galego? Pois que estamos asistindo á publicación de moito material de non ficción, pero o que lle falla a cuestión da materialidade. Os libros de non ficción tamén se chaman libros de coñecementos ou libros informativos. Contanos cousas sobre os aspectos máis variados. Vale? Hai moitísimos, sobre todo, dedicados ao coñecemento do medio natural e das ciencias sociais. Son os máis abondosos. Son unha reformulación dos nosos atlas, das nosas enciclopedias, e fomentan o que Tabernero ten chamado o lector curioso. É dicir, eu estou lendo o libro, pero este libro me leva a outras posibilidades de lectura máis profundas, diferentes, diverxentes. Ás veces, esas posibilidades de lectura están na propia rede. Vale, que pasa? Se físicamente, se a materialidade falla, pois vai ser moito máis difícil que eu, alumna, me achegue ese libro. Entón, necesario ter en conta ese aspecto material. E realmente hai editoras que están apostando por unha materialidade interesante. Estes libros de Cumio, o gran libro da nosa horta, o gran libro dos nosos mares, o gran libro das nosas cousas, son unha maravilla. Non, cara a isto debemos ir. Coloquei tamén aí Isto é o rock, de Javier Becerra, en Hércules, porque hai, aínda en galego, poucos libros sobre música. Bueno, sabía que isto podía pasar, pasou. Tenía que pasar, sí. Así distendemos un pouquiño, non? E logo tamén vos recomendo moito ese En Familia, que é moi divertido, sobre as diversidades de familias. Pero non vos equivoquedes, non é ese ton didáctico que nos ensina que hai nenas e nenos que teñen unha mamá ou dous papás. Non, simplemente se presenta iso como que o natural. E nos vai facendo unha xenealoxía de familias
superdiversas, levándonos ata a orixe, de onde vimos as persoas. Moi divertido. Mirade, moitos e moitas coñecedes as coleccións de Calandraca de non ficción. Non quería deixar de mencionar que é unha editora pioneira da non ficción en galego, os inventarios. Pois agora últimamente as crías de animais que hai, Europa, África, con adiviñas. Os libros, non me acordo do nome da colección, pero que son, por exemplo, constructores. Vale, Calandraca é unha referencia, pero como falamos de diversidade editorial, me parecía importante tamén comentarvos que Pescudedes en Bahía, que está sacando algunha cousa interesante, como esa A linguaxe das plantas, e tamén que Galaxia ten unha colección de factura propia, no sentido de que son autores e autoras galegos, que se chama Lanterna de Cores, en teoría centrada... De Aristóteles, grazas María, de Cores quedaba así como moi variado. De Aristóteles, puxen de Cores, sí, ves, puxen de Cores na diapositiva, moi mal. Que tiña ata o momento 2 títulos e que non teña claro se está parada, pero simplemente que saibades que aí tamén temos ese recurso. Vale? Para ir rematando xa, respirade que estamos na recta final, non quería deixar de mencionar que hai certos formatos, como son os propios libros de non ficción, pero tamén como é o propio álbum ilustrado, mesmo máis clásico que vos puxen na pantalla, onde viven os monstros de Sendak, que nos axudan a atender a eses diferentes niveis lectores que temos nun centro educativo e nunha aula. Por exemplo, libros como este, tendes algún máis por aí, que logo vos ensino, dende 1880 de Calandraca, pode parecer que é un libro infantil, cando abrimos nos damos conta que cada dobre páxina é en realidade un século, unha década diferente, dende 1880 ata agora. Isto é un álbum sen palabras. As posibilidades dos álbums sen palabras son infinitas, e creo que trouxen por aí tamén ese dansa en portugués, por suposto sombras, eses migrantes, non? Que son, sobre todo, migrantes, pois, dende 1880, e por qué, que caeu, son un tipo de álbum sen palabras, pois que trata a temática social, este en concreto a guerra, moi adecuado para usar en educación secundaria. En galego tamén temos un problema cos recursos de lectura fácil. Apenas hai. Puxenvos aí tamén un exemplo de 20.000 leguas baixo os mares da colección de lectura fácil de Galaxia. Creo que ten 3 títulos, se non me equivoco. Entón falamos de algo moi limitado, vale? Por seguir retando con álbums que supoñen un esforzo decodificador moi grande, coloquei na pantalla o grande libro dos retratos de animais que aborda cadros coñecidos sustituíndos por un animal, e este caderno de animalista de Antón Fortes na escrita e Mauricio Cuarelo é creo que aínda un reto maior, porque aborda eses mesmos cadros, aborda outros cadros, pero con textos que supoñen un reto decodificador moi importante. Aquí vedes a versión de Hopper interpretada por Cuarelo. Tamén vos traía tímidamente unha banda deseñada, porque non é a miña especialidade, baseada en Memorias dun neno labrego. Memorias dun neno labrego é un libro co que o alumnado agora sinte unha desconexión bastante grande ás veces. Entre outras cousas porque non entenden o mundo de Balbino. Entón, unha porta de entrada interesante parecíame que podía ser esa banda deseñada que ademais acaba de sair. Vale, pero non esquezades pois a importancia que nunha colección teñen os álbums en palabras, os álbums en xeral e o libro de non ficción. Ben, que pasa? Que esa selección lectora a temos que revisar. Non continuamente, non fagades como a min, pero é moi importante revisala.
Que podemos facer para revisala? Pois facernos algunhas das preguntas que temos aí, que están baseadas en Teresa Colomer, pero que hai parte de elaboración propia. Vedes que os ítems, en realidade, responden aos criterios de selección que vimos antes. Pois, o primeiro, a calidade. Realmente estou adquirindo obras que teñen calidade ou estou adquirindo obras porque son novidade ou estou adquirindo obras porque nos veñen os comerciais ao centro e é cómodo. Temos un fondo canónico importante. Estamos comprando libros didácticos. A min isto preocúpame especialmente e constame que a máis persoas tamén. Non? Ollo con iso. Os libros para quitar o cueiro. Os libros porque as familias se separan non teñen ningún sentido literario, insisto. A competencia lectora. Teño libros na miña biblioteca que responden ás competencias lectoras que hai no meu centro. Interesan a ese público concreto. Dannos experiencias lectoras diferentes. Os libros, ao final, tamén é coa comida. É moi difícil que a ti che gusten as verduras e nunca probaches as verduras, non? É un exemplo moi banal, pero sirve para ver que unha das funcións da biblioteca escolar debe ser garantir experiencias lectoras diversas. Os clásicos. Temos obras clásicas. Insisto, non teñen que ser as máis clásicas, teñen que ser un canon de clásicos contemporáneos que se adapte ás necesidades do centro. Témolas en galego cando é posible. A selección permite que o noso alumnado coñeza as obras significativas. E despois estaría a cuestión da variedade, os diferentes xéneros, esa variedade tamén de estéticas nas ilustracións, ollo con isto, porque ás veces tendemos a irnos a unha estética moi concreta. Adecuámonos aos diferentes niveis lectores e, por último, contamos con obras que poidan ser inclusivas por arriba e por abaixo. Ben, e agora, de verdade que é a penúltima diapositiva. Só queda a bibliografía, así que respirade e algunhas cuestións básicas. Xa cazamos varios osos, verdade? E non nos fomos para casa asustados, nin nos recollimos como a familia que protagoniza o álbum. Como podemos seguir cazando? Spoiler, nunca as persoas que nos dedicamos ás bibliotecas, á literatura, nunca paramos de traballar, verdade? Porque entramos noutra biblioteca, nunha libraría, e a cabeza empeza a funcionar. Entón, a lectura, como vos dicía antes, ten que ser unha forma de vida. Outra cuestión que creo que é moi importante é que temos un poder pequeniño, pero témolo. E temos que defender os nosos intereses, que son ter os mellores libros en galego, dende todas as perspectivas. A perspectiva literaria, a perspectiva estética, ese elemento material que vos dicía antes. Creo que non conformarse neste momento de normalización no que está non a lingua, pero sí a literatura infantil en Galicia, creo que o debemos facer. Outra cuestión moi importante, que unha obra sexa unha novidade non a fai mellor que outra. O contrario, ás veces se nos coan cousas como novidades que teñen unha calidade realmente baixa. Non se trata de comprar os libros máis recentes, insisto, trátase de comprar os libros máis significativos e máis importantes. Digamos, bichear, buscar nas editoras pequeniñas tamén, para coidar esa biodiversidade. Boadicea, Cartone, Huguín e Muguín, Patas de Peixe, ide a mirar eses catálogos en web. E logo, dende aí, encargade os libros nas librarías, que son outro elemento de biodiversidade moi importante. E logo, por suposto, non vos esquezades que na diversidade do que escollemos está a diversidade do noso alumnado. É moi importante coidala. Eu diría que é o máis importante. Na intervención anterior, unha das compañeiras dicía que éramos persoas moi soñadoras. Encantoume eso, e que hai que soñar con que vamos intentar atopar ese libro que convirta ou que consolide unha lectora, un lector
para cada un dos nosos alumnos e alumnas. Eso sería a utopía, pero é o que nos fai camiñar e o que nos fai traballar nisto, creo eu. E moitísimas grazas pola vosa atención a esta hora tan cansadas e bueno, con tan boa cara e tan receptivas e receptivos. Grazas. Thank you.